Como estamos, familia? Oxe sí, Traio unhas cuncas de caldo aquí que meten medo. Caldiño feito de fai pouquiño. Como estamos, Moi bons días. Espera aí que me poño bonito, que estades xa todos mirando por Stache Bo. E hai que empezar a facer unha receita espectacular. Por qué? Porque temos hoxe unha sopa, como che diría eu? Sopa parisien. Acaban de dicir aquí, soplarme pola orella que era parisien. Eu diría parisiense, porque é o que se lé. Pero se é parisien, tamén deixo aí. Ti como lle chamas? Da igual. É unha sopa de pataca con allo porro. Veña, non é unha bichisua, pero ten moitas cousas que a bichisua. E nós imos enriquecela, imos meterlle máis tralla xunto con un pouco duns carochos de ervas e queixo, que lle van quedar espectacular. Hai moitas veces que se presentan pois a rebanda toda xunta, verdad? Non. Nós imos facer unha vez uns carochos hoxe a mau, para que queden ben aristados, para que ese forno traballe un pouco neles. Así que o que imos facer é presentar un pouco os ingredientes que son moi pouquiños e traballando moito cas ervas, que falaremos tamén delas un anaquiño, e xa veredes como a cousa é algo sinxelo e para todos, e sobre todo sabedora. Vale, mirad o que temos por aquí. Temos o caldo, neste caso caldo de verduras. Cas cousas que nos van quedando na neveira, cos recortiños, imos facendo sempre ben de caldos. Despois, aquí un chisco de manteiga. E por aquí vai ser un remexido de ervas, que ainda vou pillar máis despois no meu horto, as frescas. Pero este remexido ten maiorana, ten ourego, ten tomiño e ten romeu. E as catro xuntas forman as ervas provenzais, vale? Porque estamos aí na Francia, na Provenza, no tal, no Parisien. E chegamos aquí cun pouco de fariña, tamén un chisco de queixo, que podría ser calquer queixo, pero prefiero que será curadiño para que cando vai ao forno todo vai remexido ca súa historia, un chisco de aceite, esas ervas, unha pataca, o pan pos carochos, algo de leite, de nata, de leite evaporado, que querades meter ao final de todo, xa veremos. Nós neste caso, hoxe temos leite directamente e os protagonistas case de todo, os alloporros. Que tes aquí? É un gargalliño. Escoita, toda a miña vida, sempre que arremedei os franceses, eu facía como gárgaras, non? De toda a vida. A verdade é que francés pouco, Bueno, eu menos. Pero moi bons días, Lidia, como estás? Iván. Que tal? Ben, moi ben. Como estás? Cando faz de... Eu, mira, tiño un colega que dicía, eu de idiomas mal, vou mal, vale? Castelán mal, galego mal, vou afiando, agora todo que sexa o outro parezco Tarzán, vale? Pero sí que é verdad que cando éramos xoves empezamos a chapar algo de inglés, eu ainda fui unha escola de idiomas ata terceiro, pero non pasou por min, pasei por ela, pero ela non pasou por min, non sei que pasou. E de repente había un colega que dicía, pero sei falar inglés perfectamente, digo, cocodrilo, decía, cocodrilo. E xa estaba. Perro. Ella era como inglés. Entonces, eu sou un pouco así, ese inglés sí que se me dá ben. Non xogabas de cativo a que sabías falar idiomas, facías esas... Claramente, exactamente. En plan, cólleme un pouco, coitelo. E xa está o inglés aí. Desto, os rapaces sabemos moito. Pero eu, en vez de evolucionar, quedeime aí e sigo dicindo eso. Pásame o coitelo. Dime, que dis? Pois nada, se non me entendes o que hai. O garfo. Despois contoche unha anécdota co inglés. Veña, perfecto. Eu teño algunha, vas flipar, en Portugal, unha boísima. Despois tamén, pois recórdame que quero contala. Veña. Nós, neste caso, hoxe, nin teño peixe, non teño carne, non teño mariscos, non teño ovos, non teño proteínas, un pouco de manteiga, tal. Pero imos facer un soponcio que vai meter medo isto, porque a verdad que cando rustrimos ben ese allo porro, para min é unha das verduras que hai en casas que se emprega moito, en casas que se emprega menos, pero que sempre dá ese toque perfecto. Vai por peixes, parece maravilloso. Xunto co fiuncho, gran olvidado que o dicimos moitas veces, vale? Porque, por exemplo, o apio meto máis nas carnes. Bueno, o primeiro que imos facer é darlle un pouco o miolo, e sabemos que se acaramelamos un pouco, se rustrimos un pouco, ese allo porro vai estar moitísimo mellor. E de feito imos rustrir tamén despois un pouco as patacas. E non vos dixen ao comezo de todo que ten un pouco de fariña, un pouco tal, porque imos facer unha especie de rux, como un tal, cando falamos de rux falamos de unha graxa e un pouco de fariña, vale? Neste caso é fariña normal, podría ser outra fariña sen gluten, que moitas veces falamos polas intolerancias, alerxias e compañía, pero sí que é certo que é importante ir sabendo un pouco que eso vai lle dar pois un toque máis espeso, vamos a dar un pouco de gordura e imos acabar de redondear toda esa sopiña despois con ese chisco, neste caso de leite. Por que non lle poño nata ou total? Porque dixen, mira, como leva xa ese, non bechamel, pero ese rux que vai facer que engorde ben, non preciso a graxa dunha nata. E vou
darlle un pouquiño menos de graxa a unha sopa que creo que como primeiro e como tal creo que está bastante ben, non? Sí, faltaría só completar con algo de proteína, De que non ten que proteína, ser carne e peixe, o sea, pois pode ser garabanzos, que ou unha tortilla de cabaciña, por exemplo. Vale. Así engadimos un pouco máis de verduras. Ah, unha francesiña con cabaciña tamén valería. Sí, Pois por mira, exemplo. non me poñería a facer eso. Fago moito de espinacas eu, vale? Vale. De cabaciña non a fago moitas veces. E se che digo que eu xa o dixe moitas veces. En francesa non tanto, en tortiña tal. Pero revolto. a cenoria, encántame, encántame nese tal. Bueno, un chisco de aceite, encántame fritila un pouco, pasala un pouco, rustrila, que colle unha caramelado a cenoria que non ten nada que ver con outras verduras, e a min, bueno, para min unhas das verduras preferidas que anda por aí, sobre todo cando quises unha carniña, cando fas tal. Vale, cun chisco de lume por aquí non nos pasamos, recordamos que queremos meterlle de primeiro de todo eses alloporros que teño aquí maravillosos, por certo. Vale, con este verde salen cousas tan bonitas como este. Non tiremos absolutamente nada. Vale, nós o que facemos é o seguinte. Vamos coller un cunquiño. Eso sí, o alloporro sempre limpámolo ben, vale? Por tema de que a veces trae algo de terra. Cada vez veñen máis limpos, Cada vez eu doume conta que todo ven máis limpo. Tamén pode ser que todo está como máis maniquificado, non? Hai máis máquinas en todas partes. Entonces, todo limpan, xa saen do monte. Pero cando vas os da horta da miña avoa, veñen cheiños de... É como as cenorias, esas nunca comiches flipo. cenorias recén quitadas, así, con cachos de terra, eu recordo de pequena. Evidentemente, a miña nai... E a case con terra. A miña nai tal, e teñen terra e non pasa absolutamente nada. E tamén teñen lesmas, teñen caracois, teñen bichiños, teñen tal. Estes parece que tal. Claro, os invernadores fan o que fan. Que pasa? A veces metémonos con estas cousas, estaría moi guai que este todo fora de hortas, non? Aquí en Galicia temos moitísima sorte, e, por certo, grazas a toda esa xente que ten fincas e que traballa pataca, que traballa os alloporros e que traballa con tal, porque é unha auténtica maravilla, é un luxo tener eso, pero tamén temos que saber que somos moita xente no mundo e hai que facer de todo para que todos comamos un pouco, non? Entón, os invernadoiros tampouco creo que sexan nada malo, non? Non, para nada. A ver, isto por aquí, mira, isto, recordade, despois limparemos mellor, eu sempre fago, eu vou quitar esta primeira rebandiña, vale, que lle quito sempre a primeira, por quitar isto, despois limpamos ben, vale? Isto vai ir así. Bueno, ti que me contas logo das sopas? Eres sopeira, ti? Son sopeira, e son moito, sabes de que? De facer sopas co pan. Ua, eso era o meu pai moito lle gustaba. A mí non. Vale, gustame o pan por un Como medio. sen pan, habitualmente, pero si teño pan, o sea, desfruto de rebañar o Bueno, prato, para, cuidado. Non é o mesmo rebañar un pouco esa salsucada, non é o mesmo que cando teño eu salsa meterlle pan para que chupe todo. Non me importa unha vez, pero non son de meter moito pan. Ahora, unha salsiña ben jordiña, con todo o sabor, é un chisco de pan galego, un de cea, un de carral, dame igual. Facendo un pouco, ou un de Malpica, hai un pan en Malpica que está increíblemente bo, encántame. Bueno, un pan que non ten nin tal, pero espectacular. Bueno, é un pouco mollar aí, eso é maravilloso. Déxame limpar isto, veña, que teño o aceitiño xa quente, senón despois cando lle boto os allos porros, isto empezamos a falar e vai estar, vanse queimar, veña. E ti sabes como elixir un bo pan? A nivel nutricional. A nivel nutricional, pois igual non teño tanta idea, pero entendo, sen que saiba nada, que mo vas a explicarte agora, entendo que se ten grau integral, pois estará máis... Porque xa sei, os coito que vas falando, claro. Entonces é por delante. A ver, claro. Contanos un pouco. Non para todo o mundo, non? Si ¿Sí? temos problemas digestivos, despois falo, pero en xeral, se non temos ningún problema de saúde, sempre ¿Sí? priorizamos os pans elaborados con fariñas integrais. De que cereal? Si de espelta, si de trigo, si de avea, si de centeo, non é tan relevante iso. Ainda que hai diferenzas, son pequenas, non é o máis relevante. O máis relevante que sexa integral. Vale. Non, que sexa integral, que sexa escuro o pan non quere dicir que sexa integral. Vale, eso está ben, pues está ben que o digas, porque a xente que despois bebe tal pode ser dun cereal que sexa oscuro, pero non sexa integral, ese cereal que este tratado, non? Se leva mestura con centeo ou simplemente a fariña de centeo é naturalmente máis escura, igual que a de millo é máis amarela. Exactamente. Non quere dicir que sexa centeo integral. Vale, podemos decirlle a xente na casa, explicarlle un pouco que é realmente que sexa integral, Sí. porque a veces non falamos que é integral. Sí, repasamos que é integral. Sí, que é integral. Os grans de cereal teñen mayoritariamente 3 capas, non? Ben. Teñen a capa de fora, que é como unha cascarilla ou farelo, que é onde está a fibra do cereal. Ben. Despois ten a parte interna do cereal e a reserva enerxética do gran, é a parte onde están os hidratos de carbono, o almidón. Sí, vale, o almidón, perfecto. É a parte mayoritaria do cereal. E despois ten como un núcleo, o xerme, Sí. que é a parte onde están todos os nutrientes interesantes, que é onde xermina o gran, non? Por Vale. está aí toda a reserva de nutrientes. Veña.
Que pasa? Como se fai a fariña? Pois tritúrase o gran enteiro, pero despois de triturado normalmente pois peneirase, non? O que se queda aí, pois tírase, o salvado se emprega esa parte da fariña que... O que vai caendo, non? O que vai caendo. Vale. Pero que é o que tiramos nese proceso? Sí? O que tiramos é o farelo e o xerme. Só pasa ao medio a parte onde está o amidón, pero a parte onde están todos os nutrientes e toda a fibra é o que tiramos no proceso de refinado. Eso é o proceso de refinado. Escoitamos moitas veces, son fariñas refinadas, bumba. Eso é Cando refinado. estás amiolando tal, que ten, é verdad, que queda como tal. A outra é un pouco máis fibrosa, ten como cachiños de paus, que é o que final o noso estomaguiño di, este é o que quero tamén. Por eso falamos de integral. E que é importante, porque antes xa falamos de integral e falabas da cor, repasar un pouco o que é integral, porque ainda ben tamén a Entón, mí. integral quere decir que vai completo. Despois de molida a fariña, vai toda a parte, o gran enteiro. O gran enteiro, todo o que teño grau vai para aí, exactamente, perfecto. Entonces priorizamos que sexa integral, independentemente que sexa integral de centeo, integral de espelta, integral de trigo, o importante que sexa integral. Vale, perfecto, maravilloso. Despois, entón, agora falamos, que máis cousas do pan? Porque estamos a falar un pouco deso. Sí, si é de masa nai... Deixame coller as patacas un segundo, se me as colles por aquí, eu vou nas pelando, mentras vas falando, é maravilloso. Si é de masa nai, unha fermentación de 12 a 24 horas como mínimo, vai favorecer tamén a quenes teñen problemas digestivos. Vale. Por que? Porque hai un tipo de FODMAP, que se chama un carbohidrato fermentable, que as persoas que teñen síndrome de intestino irritable, algún problema digestivo... Que está moi de moda tamén, o sea, que se fala moito desa enfermidade non últimamente. toleran moi ben este tipo de carbohidratos. Bueno, pois nas versións de masa nai, pois están moito máis reducidas neste tipo de carbohidratos que lle sentan mal as persoas con síndrome de intestino irritable. Por eso que o pan axeitado para estas persoas sería refinado, non integral, de masa nai. Aquí estou eu, que eu moitas veces vos digo que as legumes e tal, a veces me fan así como un pouco ruxe, me hinchanme demais e tal, e pásame que o integral non te creas que me acaba de sentar, non me presta, pero en cambio o refinado de masa nai, que ademais encántame, que ten un sabor a masa nai, para a xente que non sabe un pouco de masas, é como un lévedo que se fai unha fermentación, non? Esa fermentación daña un pouco de acidez. A min, sabes o que me chega? Chégame o pan da casa, da aldea. Que dura máis días. Dura máis días. E recordo moitísimo cando iba a Sampaio, e tiñan un pan espectacular, meus avós eran de Sampaio, meu pai era de Sampaio, e recordo moitísimo chegar, e que aquelas sopas de leite, que era leite das vacas dali, que tamén tal, bueno, de leite, desto falo como un abuelo, xa son un abueliño, e a moita honra, vale, pero, de verdad, aquel pan era diferente. Levantabas o día seguinte e o pan estaba ainda bo, maravilloso, e estaba increíblemente como con ese toque ácido que ten tamén o queixo a veces do país. Bueno, unha auténtica maravilla. O sea, que iso é a masa nai, e eso, ademais de saberme máis a min, gustativamente tamén me senta mellor. E digo a verdade, en mina non sabía por que era, pero iso, vale. Máis baixo en fructano, non? Vale. Bueno, pero por eso falamos que sempre as recomendacións teñen que ser pois para colectivos específicos, non? Facemos a recomendación xeral, pero ás veces, pois se temos algún problema, a recomendación pode ser outra, non? Evidentemente. Despois, imaginemos que non nos gusta o integral, polo que sexa, vale? Bueno, pois dentro dun pan refinado, pois se leva sementes, pois polo menos é un valor nutricional engadido. Ben, destos que hai que por ahora que se levan moito, fainos con aceitunas tamén e tal, vale, pero con semente estaría ben, vale? Por exemplo, sempre mellor integral, semente, verdad? Teñen grasa, pero dá saudable, a que nos interesa grasa e proteína, ambas cousas. Vale, é que está tamén moi de moda, que moitas veces empezamos a falar, e parece que é a pijotada de poñer por riba, e non, eu emprego sementes e froitos secos polo seu valor nutricional, en serio, digo. Era un toque crocante, máis saciante, ese pan... Exactamente. Pero sempre mellor integral, digo para a xente que xa rexeitou o integral por algún motivo, non? Perfecto. Despois está os pans multicereais. Eses non melloran a nivel nutricional, salvo que sexan todos eses cereais que leva sexan integrais. Non adoitan ser integrais. Cando falamos de un pan multicereal, normalmente é unha mestura de diferentes cereais refinados. Refinados, que non ten que ver. O sea, eso ten que poñer cereal, ten que poñer integral sí ou sí, senón non ten nada que ver, eso está clarísimo. Claro, pode cambiar o sabor, pero non mellora o valor nutricional por levar diferentes mesturas de cereais. Vale, evidentemente. Vale, perfecto. De todas formas, tampouco todos os cereais teñen os mesmos componentes, non? Habería uns que poden estar por riba doutros, pode ser. Sí, pero a diferenza non é
significativo. relevante. Vale, Para interesa. basearse en Listo. Vale, unha cousiña de nada. Aquí empezamos agora con esta historia. Ese chisco de aceite xo levou e vamos empezar agora a empregar un pouquiño de manteiga. Por qué? Porque vai a precisar tamén isto, porque non ten moita graxa, e porque a min gústame que esa manteiga tamén lle ese toque tan francés desta parisiense que lle queda tan ben, vale? Así que, isto, como sempre, empregade, se vos gusta, se non vos gusta, a sopa vai salir exactamente igual, pero eu recomendo a xente que lle guste, a xente que isto está, non sei se é unha moda ou non, pero cada vez se emprega un pouco máis a manteiga. Parece que estáse despenalizando. Boa palabra, estáse despenalizando. Que antes parece que comer manteiga era como un plan, pois si mirade, como todo, imos facer aquí unha ración de sopa abundante, pois para 7 persoas, máis ou menos, que quedade con ese líquido que teño e con tal, como un primeiro, un segundo, con esa tortiña de cabaciña que falaba sobre inda que leve 30, 40 gramos, que estos son 35 gramos de manteiga, créeme que non pasa absolutamente nada, vale? Que é importante tamén comentalo. Sí que unha cousa importante, xa me vou quedar con esta culler, é falar deste lume pequeno á hora de non queimar a manteiga, que é unha cousa que se queima por esos sólidos, senón habría que empregar gui, que está tamén moi de moda e que gustame. O gui non é outra cousa que a manteiga sen os sólidos, sen a parte sólida. Por lo tanto, moitas veces encontrades por aí nas redes sociais que se pode, por exemplo, derreter manteiga, poñen nunha bolsa o baño María para non quentala demasiado, para que non colla cor, porque senón sería unha manteiga no aset, que tamén é unha manteiga que se busca tamén aromáticamente algo, cando se tosta un pouco, e vas ver na bolsa que hai unha parte sólida que vai para arriba, outra para baixo, e se cortas a parte sólida, que pesa máis, vai estar abaixo, vaise quedando, despois o que che queda como máis amareliño é ese gui. Gui que non se queima, que é moito máis tarde, e que aguanta altas temperaturas, que é unha cousa moi importante cando falamos un pouco das acrilamíderas. Acrilamidas. Ui, estou a punto de afiar ese nome. As acrilamidas veñen por outro lado, veñen polos alimentos ricos en amidón. En amidón, non? Vale, mirade, unha cullerada e media, máis ou menos de fariña, non vamos a empregar tampouco moito máis. Eso vai ir perfectamente así. E agora, como casi sempre facemos ca fariña, pomo por aí, porfa. Cando ca fariña o que facemos é cocela un anaquiño, 2 minutos, non pasa nada, non teñamos presa con esta tal. Como ten graxa de abondo e como temos esta porro aí, bailando, vai ser maravilloso. Por certo, eu vou facer unha cousa que creo que lle vai quedar moi ben a isto, que vai ser infusionar, ides ver, cousa chula, que vai ser infusionar o meu leite. Vale, vas flipar. Mentre estos 2 minutos que está aquí a lume tal, xa verás, colleme o leite, ponmo por aquí, e o que vou facer é poñer leite para aquí, vale? Un chisquiño, igual non o emprego nin todo. Taca, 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 taca. Suficiente, veña, este pouco. É para a cantidade de sopiña que teño, é máis que suficiente, vale. Vou poñer a quecer un pouco este leite, pero David, ven comigo, veña. Sabedes quen é David, non? David é o musculitos, o que sempre nos acompaña aquí, que está por detrás. Ese é un amigo máis, é da familia. Había que poñerlle cara xa dunha vez uno. Vale, mirade, aquí, un chisco. Vou coller esta, bueno, teño uns talos de Romeu que meten medo, é un chisco de tomiño, pero vou coller o de abaixo, que me gusta máis. Outro é o limoneiro, que lle chaman, ten un toque un pouco máis cítrico, en este caso a min encántame pa parisiense, isto para que sopa pollo porro, que é un toque doce, pouco significativo, sabedes que me encantan os cítricos, pero aquí creo que non é algo que lle vai a quedar ben. Metemos un poquichiño estas ervas debaixo do grifo, vale? Quitamos as motiñas de pó que podan ter, que falamos sempre, secamos un pouco e directamente isto vai metido a que? O leite. Porque ese leite me lo empregar aí, entonces despois xa ten ese aroma tamén do Romeu. Podemos botalo aí, pero como é fresco, moitas veces despois hai xente que me di non me gusta encontrar o pelexo do Romeu. Xa está. Todos os sabores, todos os aceites esenciais das ervas nese leite, que ferva un chisquiño, xa sabedes para min que é infusionar, non é outra cousa que dé unha fervida, rapidamente baixamos lume, que se quede aí un anaco, mentras nós tamén facemos o seguinte, mirade, que ir collendo e as patacas, vamos a darlle este corte hoxe. Moitas veces isto encontro eu pa xente que fai a tortilla, este corte así. Sí, tamén sí ou non? Eu fago coitelo, vale? Eu sí que sei. E xa vin a xente que fai isto desta maneira, xa vou botando a pataca por aquí, directamente. E eu, para estas cousas, son un pouco, non sei, tradicional. Miña nai facía a tortilla, faina a coitelo, e eu creo que a coitelo hai que facer. Pero cando vexo a xente, meu cuñado faina así. E fai unhas tortillas maravillosas, Andrés, por certo. Case como a min, Case como a min. Mira, entonces que do pan estaba todo dito, máis ou menos? Sí, pero non me contaches a anécdota esa do inglés. Oh, vale. Mira, son tan malo no inglés, non te rías de min.
vale? É complicado eso. Podes dicir a anécdota, pero non te ríes de mí. Aproveito sempre que podo. Mira, vale, pois aproveita. Chegoume un tipo, vale? O tipo querer un chisqueiro. Vale? Eu non fumo nin nada, pero estaba tan tranquilamente falando e o tipo dixo tal. E dixo, later. Vale? Eu pensei que me Que quería leite. Non, que era máis tarde, later, como era máis tarde. Pensei que quería leite. Eu dicíalle, máis tarde o qué? Así, leite, máis tarde o qué? E di miña rapaza, tache pedindo un chisqueiro, parván. Eu, pero máis como medio me enfadei, porque leite. Eu, como que leite? Eu botaba leite na miña cabeza. Era un chisqueiro, sí, son un maravilloso raparigo, pero ti dixaches que tiñas outra, Aí pasoume cuns turistas cando traballaba, cando vendía no mercado. Sí? Estábame sinalando, non eran, creo que eran alemáns, pues, o sea, tampouco a mellor a pronunciación tampouco era, non é nativa. Estábame sinalando unha botella de aguardiente de ervas. Vale. E dicíanme, yellow. Claro, Eu dicía, amarelo, non temos hielo. Non temos hielo. É boa Era tamén. hielo. Miraban para un lado, el hielo. No, é que non temos hielo, non vendemos hielo. Vaya dous, amiga. Podeme rir tamén. Bueno, eu podería picar perfectamente nesa historia. Sinalábame cousas amarelas. Claro, hielo de amarelo. Sí, home, pero igual tamén me pasaría a min. Porque se encontro o aguardente de ervas, igual tamén pensaba no xeo rapidamente. Ou directamente dicía, vamos a mollar. Bueno, xentiña, mirade, isto é tan fácil como o seguinte. O que vou facer eu agora, vou ir quedando facendo nos carochiños, vale? E isto xa empeza a estar tostadiño, vou dar un minutiño máis, vale? E teño isto tamén a piques e tal. Así que agora o único que teño que facer eu é o seguinte. Cólleme unha bandeixa que temos por aí, porfa. E vou facer unha cousa. Veña, isto para aquí. Vou encender o forno, vale? Vou poñer o forno a uns 180 graus. Por qué? Porque rapidamente a nosa sopa xa te queda pouco e, polo tanto, vou empezar a quentar un pouquiño. Sabedes que os carochos pódese facer perfectamente pois nunha tixola, nunha sartén, vale? Pero que pasa? Que collen moitísimo aceite, enchoupan bastante. A min, é verdad que moitas veces vas a encender o forno por iso? Sí, vou non encender. Por qué? Porque non lle dar casi prácticamente ningunha graxa e quedan increíblemente ben. Despois se teño que quentar algo aí, tampouco pasa nada. Aquí o que fago é subir lume, a pataca xa fixo das súas, vale? Xa tivo sal, xa ten pementa, que lle botamos o primeiro de todo, e agora o que vou facer eu é darlle esta primeira ruxida co caldo. Vale, teño máis caldo aí, porque isto tamén é unha cuestión de gustos, como queres ti, un pouco máis, un pouco menos, vale, eu, como teño isto, xa o gastei, isto vai para ti, isto vai para aquí, así. Eso é. Perfecto. E imos esperar a que ferva. Imos deixar un anaquiño. O que sí que imos facer é remexer todo. Recordade que o que ter ese pouco de fariña, cando empeza a ferver, vai a como a callar un pouco, vai facer un pouco de espesor. Se precisamos un pouco máis de caldo, botámoslle, porque isto xa é unha cousa de gustos totalmente. Isto a piques de ferver, quedalle nada. Vou tapar esta historia aquí. E o que fago cos carochos é o seguinte. Mirade, deixame isto por aquí. Moitas veces falamos... Posto por aquí, veña. E teño estas ervas. Moitas veces falamos rapidamente das cousas das ervas provenzais. Ervas provenzais. Que son as ervas provenzais? Bueno, pois non é que maiorana, vale? Ourego, romeu e tomiño. Neste caso podemos empregar os do horto, poderíamos, pero en seco queda moito mellor pos carochos. Carochos que hoxe vou facer así. Mirade. Epa, che, que isto é un segundiño, a leite está. Apagamos directamente, fora. Mira que se me querías espabilar. Fora ti daqui. Este pasello máis pintado. Miña cuñada queima 15 o ano. Cazos. Eu vou por aí tamén. A ver, xa foi. Xa foi. Eso é, tranquiliña aí. Veña. Con eso, suficiente. Empezamos a infusionar, que vai por bon. Temos que empezar a que ferva isto agora. E o que vou facer, mirade se temos por aquí o meu cotelo de serra, vale? E un pouco deste relador tamén, valería. E vou facer os carochiños desta maneira, vale? Primeiro vou a dar unha rebandada por aquí, así, outra rebandada por aquí, e agora vounos facer a mao. Por qué? Porque lín nun sitio, vale, que se os faz a mao, van collendo unhas aristas o corte e van facendo no forno como algo diferente, en vez de ser tan cuadriculado, tan cuadradiños perfectos, porque vayan un pouco así. Gustoume o tal, xa o fixen na casa, é verdad, aquí coño un pouco máis de tostado, aquí un pouco menos, é maravilloso. Podríamos aproveitar o pan do día anterior para esta receita, non? É que é de outro día, sí, se te das conta eu teño maus de ferro, pero sí que xa de outro día, xa non é doxe, e moitas veces, se onde tes de 2 ou 3 días é de masa nai, como que emprego eu, ainda moito mellor, vale. Aquí o que imos facendo
facendo é directamente este corte, mirade que cousa tan xixela estou a facer, e pouco máis lle queda a receita, porque temos a leite infusionada que vamos a chegar a metela dentro dun anaquiño cando isto coza 10-15 minutos, pero aquí o que fago é ervas, chisquiño de ervas por aquí, chisquiño de ervas por aquí, chisquiño de ervas por aquí, vai a dar un toquetazo guapo. Cuidado tamén cando collamos courego, que é igual a máis invasiva xunto co romeu nesta, vale? Entonces, tedo un pouco de cuidado con elas. Facemos un pouco de enfariñada, vale? Así, tal cual. Neste caso un pouco de aceite, saberá evidentemente. como unha focaccia, non? Algo así, o sabor Ten ese que te claro, toque, non? ese toque, por exemplo. E voulle botar un pouquichiño de queixo relado para agora darlle unha boa vareada e que todo se amalgame no forno, vale? Mirade que agora, como sempre traballo eu, cas maus, vale? Sen problema ningún, mirade, isto. Que se vai impregnando. Claro, este cachiño salado que ten esas ervas, ese pouquiño aceite, que non vamos a empregar nada máis grazas ao forno, van facer uns carochos espectaculares. Así que, o que facemos nós é o seguinte, deixamos que ferva isto un anaquiño, voltamos de seguido para facer un nada, que é sacar isto do forno e botarlle a leite e deixar de cocer outros 2 minutos máis para que toda remexe. Así que acompáñame rapidamente, vale? Que isto vai para aí, 10 minutos, 15, 200 grados, depende do teu forno, xa sabes, con aire ou sen aire, ten cuidado, como controles. Aquí, mellor andar afiando. En un chisquili-chasqui, estamos aquí e voltamos para xa empratar. E veña, que os carochos xa están feitos, mi má, vai alumiada. Que calorciño, O forno cando se encende nunha cociña, e a cociña é pequena, non é como esta, ben que fai de estufa, Como que non? Veña, que temos platiño de sopa para o frío tamén. Mira que carochiños, mira. Como cheira, non lle botas a mau agora, vale, que están moi quentes, pero pouco aceite, non precisamos moito máis. Ten ese toque tamén do queixo, vale, que é importante. E sobre todo que falábamos un pouco antes, mira, a ver se eu son que maus de ferro. Dalle aí, mirade. Por exemplo, mira como vai facendo aquí un pouco máis de codia, aquí outra pouco e aquí un pouco... Como hai diferentes cores, por esa irregularidade, vale? E aquí pouco máis había que facer. Carochos feitos que van ser para empratar esta sopa parisí, que está aquí fervendo como unha leña. Mirade que a cousa chula é que todo teña o seu punto cocidiño, vale? Mirade como está ese porro, mirade esa mazá, Dios mío. Esa pataquiña xa tamén no seu punto. Depende da clase de mazá, Dios. De pataca. De pataca que lle botes. Vai ter, pois, un pouco máis de almidón ou non. E nós o que facemos é o seguinte, que isto é importante. Temos por aquí, vale, esta infusión dese cazo que casi se me vai o leite por fora, pero hecho que hai, e facemos o seguinte, mirade. Aí. Todo eso para aí, eso queda aquí, perfectamente. E este leite, agora o que fago eu, é darlle un pouquiño, non todo. Ademais, acordade, moitas veces decimos, mira, fixeches demais, e agora que faz? Bueno, primeiro ainda non sei se fixen demais, porque creo que isto coza 5 minutos máis, vale? Pero, se facedes unha tortilla francesa da que estaba falando foi un momento a miña compañeira Lidia, cun pouco de cabaciña, un dos trucos para que quede ben rezumento é vou darlle un pouco de leite, vale? Na súa emulsión, cando estamos a bater. Por lo tanto, un pouco de leite aromatizado tampouco viña mal para esa francesa, así que xa sabedes, metemos aquí, deixamos unha pouquiña para outras elaboracións, en un chisquili-chasqui, estamos zampando sopa con carochos. Hoxe cociñamos sopa parisiense con carochos de ervas e queixo. Comezamos picando os allos porros para confeitar, engadíndolles manteiga e fariña para cocer un par de minutos e incorporar as patacas peladas e cortadas, remexendo o conxunto para cubrir co caldo ao mesmo tempo que infusionamos o leite cunhas ramiñas de romeu e tomiño. Mentres, cortamos o pan coas mans, para pasar a unha bandexa xunto cun chisco de sal, ervas provenzais, aceite e queixo relado, enfornando para facer uns auténticos carochos. Voltamos para engadir na sopa o leite infusionado, deixando cociñar un par de minutos para empratar o conxunto e trae a culler que comeza a papatoria. Vaya sopiña parisien que acabamos de mandar aquí no Está Chebo. E que cousa tan xinxela, Un allo porro, en este caso 2, ben gordiños e bonitos, rustridos, cun pouquichiño de pataca, algo de fariña para facer un rux ben bonito, e despois colles un pouco de caldo de verduras, algo de leite, que ademais infusionamos cun chisco de ervas por aí, uns carochos por riba, e temos a sopa parisiens
Do está, che bo. Aburiño! Non trouxo en culler. Ai, me cago.